Bos días. Empezamos. Rematado o Consello Ordinario da Xunta de Galicia, logo do extraordinario que tivemos en Ourense o venres pasado, retomámoslo despois do parón de agosto, o ritmo normal de consellos e, polo tanto, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, e tal e como xa anunciábamos, perdón, como xa anunciábamos no Consello do venres, logo dese Consello para aprobar as axudas, lóxicamente, e con independencia das que se anuncien xa non só na comparecencia do próximo do vindeiro martes no Parlamento, senón a partir de agora en sucesivos consellos, en sucesivos actos de goberno, según se vayan adoptando, digo, dende o principio, compría empezar a tomar acordos, actuacións, avaliar informes, sobre todo as actuacións máis urxentes que haxa que facer. E, sin ningunha dúbida, agora mesmo, onte se daban por extinguidos todos os incendios que hubo en Galicia durante este mes de agosto, agora cómpre tomar medidas para evitar as súas posibles consecuencias máis inmediatas. Unha delas, sin ningunha dúbida, ten que ver coas posibles escorrentías e coas medidas para intentar evitalas, sobre todo, ademais, é algo que está a expensas da meteoroloxía e, polo tanto, levamos a tempo traballando, porque xa había incendios que estaban extinguidos, para evitar que as cinzas dos incendios forestais cheguen aos ríos. Lóxicamente, como saben, Galicia está dividida en diferentes confederacións hidrográficas. Estamos falando non en actuacións dos montes, agora mesmo estamos xa traballando nalgúns deles, faremos un plan integral, para eso era para o que solicitábamos estes días pasados, e agardamos que chegue tamén a axuda do Exército, ademais dos propios medios da Xunta, para traballar neses montes nunha extensión moi importante, vai facer falta, pero tamén hai que traballar na parte final, nas franxas que están ao lado dos ríos, para evitar, como decía, que as cinzas cheguen alí. E, polo tanto, na conca que é competencia da Xunta de Galicia, que a conca hidrográfica Galicia Norte, aí é onde podemos actuar directamente, o estamos facendo no informe que avaliamos neste Consello da Xunta de Galicia. Por exemplo, veíamos como en Ponteceso xa se instalou un entramado de biomasa a base de polas e troncos de máis de 400 metros de longo nas marxes do rego de Bouzas para anticiparse ás escorrentías. Tamén o fixemos en Lousame, construíronse cordóns de vexetación de 50 centímetros de alto nas zonas con máis pendente do monte para evitar arrastres de cinzas ao río Tállara, e estamos instalando 375 metros de cordóns de madeira e albarradas na contorna do río Chanca, o seu paso por Santa Eulalia do Sil en Meaño. E empezaremos inmediatamente a poñer este tipo de medidas en puntos de Vilaboa ou Agolada todo pertencente, decía, a conca Galicia Costa, perdón, decía antes Galicia Norte. Esto agora, logo dos incendios, é certo que levamos estes traballos fanse con habitualidade durante todo o ano, retirada de biomasa morta ao carón dos cauces dos ríos para reducir o risco de incendios forestais, podas ou rozas de ata o 30% da vexetación das marxes dos ríos e, polo tanto, seguiremoslo facendo de xeito urxente onde sexa necesario, logo dos incendios que poidan producir escorrentías nas augas que son competencia da conca que está baixo a responsabilidade da Xunta de Galicia e ofrecendo, por suposto, a nosa colaboración nas outras concas. A Confederación Hidrográfica do Miño Sil púxose en contacto coa Xunta de Galicia para solicitar unha reunión de coordinación. Por suposto, pusémonos inmediatamente a disposición e terémola en canto que a convocante da Confederación Hidrográfica do Miño para intercambiar experiencias, coordinarnos cos traballos no monte para evitar tamén as escorrentías nas augas que sexan competencia desta conca. E respecto á conca hidrográfica do Duero, que é donde a que atinxe as zonas da comarca de Monterrey e Verín, hai que dicir que neste momento aínda ninguén se puso en contacto con nós, traballaremos na parte do monte e agardamos canto antes que o poidamos facer tamén en coordinación, igual que coa Confederación Hidrográfica do Miño, na conca hidrográfica do Douro, do Duero. Esto respecto a materias que teñen que ver cos incendios forestais. Mañán, como saben, temos unha reunión cos alcaldes das zonas máis afectadas, donde son obxecto na delimitación xeográfica que fixemos alrededor de 50 concellos, alcaldes e alcaldesas, para na convocatoria de axudas que poderán ser alí hai damnificados que poden beneficiarse das axudas que dende hoxe xa se poden solicitar, e teremos unha reunión, isto querémoslo facer en colaboración, en coordinación cos alcaldes e alcaldesas, e, polo tanto, tenemos unha reunión onde falaremos de todo isto, de como podemos axilizar todo o proceso de otorgamento das axudas e apuntaremos a algunha cousa respecto das medidas que en colaboración dos concellos queremos adoptar tamén en materia de prevención de aquí en adiante, para intensificar a prevención que xa se viña facendo antes. E cambiando de asuntos, xa entrando en asuntos ordinarios, a proposta da Consellería de Cultura, seguimos pechando convenios, axudas para continuar con ese apoio á difusión e ao fomento do estudio de galego noutros territorios fóra de Galicia a través das universidades. Hoxe acordamos destiñar 220.000 euros para fomentar o estudio galego nas universidades de Alacante, Salamanca, Berlín e a Universidade do Miño en Portugal. Isto é unha axuda, un convenio durante 4 anos, xa levamos máis de 20 anos colaborando con estas catro universidades que son das máis activas agora de axudarnos á difusión da lingua e da cultura galega, e estas achegas van permitir impartir clases de galego, organizar actividades para dar a coñecer a nosa cultura e contar con lectores nativos de galego nas súas aulas. A proposta da Consellería Cambio de Acordo, da Consellería de Facenda, coa intención de seguir simplificando os trámites, evitándolle aos contribuintes desplazamentos e procesos que non teñan por que facer ou poden ser máis sinxelos, hoxe damos un paso máis para seguir ampliando as posibilidades en canto aos sistemas de pago das autoliquidacións que os contribuintes fan respecto da Axencia Tributaria de Galicia, a Atriga. Recordar que xa se pode, dende ano 2020, pagar os impostos mediante domiciliación bancaria, perdón. Xa son máis de 66.000 pagos os feitos a través desta posibilidade bancaria dende o ano 2020. Tamén existe dende o ano 2022 a posibilidade de facer pagos online con tarxeta de crédito, xa van máis de medio millón de operacións. Con tarxeta, pero de xeito presencial nas delegacións da Atriga, 41.000 operacións dende o ano 2022, mediante xiro postal, 6.300 operacións nas oficinas de correos, por Bizum, dende o ano 2023, é a fórmula máis demandada cando son pagos de pouca cuantía, xa van máis de 145.000 operacións, e por transferencia bancaria, dende hai máis dun ano, dende hai pouco máis dun ano, se pode facer, e van ao redor de 200 operacións. Hoxe damos un paso máis e aprobamos un sistema que permite a domiciliar, perdón, pagos de impostos en entidades bancarias que non estean en principio identificadas como colaboradoras permanentes da Axencia Tributaria de Galicia. É dicir, por poñer un exemplo, pois unha persoa, un galego que este en Suiza, un emigrante que este en Suiza e que teña que pagar un imposto en Galicia, pode domicilialo no seu banco habitual, aínda que non teña unha relación permanente coa Atriga. Esta posibilidade esténdese ás entidades bancarias de ata 36 países. Todos os da Unión Europea, outros países como Suiza, Mónaco, Islandia ou o Reino Unido. Cambio de asunto de consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos o calendario de licitación para as obras que ten previsto acometer Augas de Galicia no que queda de ano, nos meses que van ata o 31 de dicembro, especialmente concentradas no último trimestre. Son 60 millóns de euros para impulsar, en colaboración cos concellos, obras de saneamento e depuración de augas en 9 concellos, concretamente, que son os de Poio, Vilagarcía, Burela, Ferrol, Illa de Arousa San Cristobo de Cea, Rois, Salceda de Caselas e Mos. O proxecto que ahora mismo está máis avanzado é o que se vai facer en Porto Campelo en Poio, na EVAR, 4 millóns de euros na estación de bombeo, coa previsión de que as obras comecen xa a inicios do 2026. Como decía, antes de que remate o ano vanse licitar estas nove obras. Ampliación da depuradora de Vilagarcía de Arousa, 31,4 millóns, a nova EDAR de Burela, 8,7 millóns, melloras no sistema de saneamento das parroquias do rural de Ferrol, 5,7 millóns, novo bombeo e depósito de recheo en Poio, 4 millóns, melloras no saneamento da Illa de Arousa, 1,3 millóns, posta a punto da EDAR de San Cristobo de Cee en Ourense, 1 millón, novo ramal de saneamento no Concello de Salceda de Caselas, algo máis de 800.000 euros, melloras na EDAR de Rois, 300.000 euros, e ampliación da rede de saneamento integral nunha parroquia de Mos, 100.000 euros. Todo isto aprobase o calendario e licitaránse, polo tanto, antes de que remate este ano 2025. Cambio de acordo a proposta conxunta de tres consellerías, a Consellería de Política Social nas súas competencias de igualdade e das consellerías do Mar e do Medio Rural, como consellerías competentes no sector primario. Hoxe este acordo, tomamos un acordo que busca avanzar no desenvolvemento das medidas que están incluídas na Lei de Igualdade de Galicia que aprobou o Parlamento o ano 2023. En esta lei se prevé as medidas para diseñar políticas públicas que busquen garantir a igualdade nos sectores económicos máis importantes de Galicia, sen dúbida, o agro e o sector marítimo o son. Ademais, son dous sectores, especialmente o marítimo, que teñen unha alta presenza feminina. No sector do mar, 4 de cada 10 traballadoras son mulleres e Galicia é a comunidade autónoma con máis mulleres traballando no sector marítimo. Por tanto, hoxe acordamos iniciar os trámites para elaborar dos estatutos. Un, o Estatuto da Muller do sector marítimo pesqueiro e, por outro, o Estatuto das Mulleres do Rural de Galicia. Por lo tanto, dende mañán abrimos a consulta pública necesaria antes da elaboración destes decretos para coñecer de primeira man, por suposto, recoller todas as achegas que calquera estime oportuno facer, pero sobre todo coñecer de primeira man cales son as necesidades e problemas a solucionar das entidades que teñen relación directa coas mulleres que están traballando nestes sectores, coas mulleres ou coas persoas en xeral. O obxectivo, hai varios, pero dous fundamentais: ampliar a representación e participación das mulleres nos órganos de dirección de todas as entidades que traballan nestes sectores e tamén mellorar a súa empregabilidade e promover a formación e a conciliación. E para isto tamén poñemos en marcha outro decreto que creará o Observatorio das Mulleres Rurais e do Mar, que tamén é un desenvolvemento da Lei de Igualdade, e tamén abrimos o proxecto de consulta, o período de consulta pública respecto á creación deste observatorio. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Facenda, hoxe coñecimos, presentado pola Consellería de Facenda, un informe que, un pequeno estudio, teñen vostedes á súa disposición, sobre as características e o número de persoas que cada ano, o estudio sobre o último ano, obteñen un certificado en competencias digitais gracias aos programas de formación gratuita que ten en marcha a Xunta de Galicia. A primeira conclusión, a máis salientable, é que o perfil mayoritario das persoas que superan estas probas e, polo tanto, obteñen este certificado digital, mulleres, e ademais mulleres entre 45 e 65 anos, o cal o que revela un interés por engadir ao seu currículum a acreditación das competencias digitais neste colectivo, en estes sectores concretos. As competencias se poden acreditar de dúas maneiras: autoformándose na plataforma da rede CEMIDA Xunta de Galicia e logo presentándose unha proba, ou ben apuntando esos cursos titorizados e de avaliación continua que tamén organiza a Xunta de Galicia. Pero, en todo caso, é crecente cada ano, no último 2.000 persoas e maioritariamente mulleres e de entre 45 e 65 anos. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Emprego e dentro do desenvolvemento o impulso que estamos facendo dos polos de emprendemento que están espallados por todo o territorio galego, o acordo de hoxe céntrase no polo de emprendemento de Ferrol, que dende que empezou a funcionar, hai vai facer agora 3 anos, leva atendidos casi 800 proxectos e impulsou directamente e de xeito decisivo a posta en marcha de máis de un cento de iniciativas de emprendemento en Ferrolterra. Queremos darlle un novo pulo e, polo tanto, por unha banda, este acordo ten dúas facetas. A primeira é que imos inaugurar unha nova sede que vai estar no centro de Ferrol, na Rúa María. Isto vai permitir achegar todavía máis, darlle máis visibilidade, achegarlo todavía máis ás persoas que se queiran desplazar alí, para ser apoiada nos seus proxectos de emprendemento e, ademais, acordamos hoxe asinar un convenio coa Cámara de Comercio de Coruña. Para que a través do polo de emprendemento se desenvolvan novas actividades de forma conxunta coa colaboración, o impulso decidido dos técnicos da Cámara de Comercio de Coruña, que van reforzar o asesoramento técnico e acompañar aos interesados en emprender e van promover novas actividades de formación. Cambio de acordo de consellería a proposta da Consellería de Presidencia. Hoxe aprobamos a revisión do plan de emerxencia exterior do depósito de lodos vermellos que a empresa Alcoa ten nas súas instalacións de Xove, na Mariña Lucense. Xa digo, unha revisión e, polo tanto, o que facemos é actualizar este plan tendo en conta as novas clasificacións de residuos que existen e o crecemento do depósito dende a cota 100 ata a cota 104 sobre o nivel do mar. De 100 metros a 104 metros sobre o nivel do mar vai crecer esta cote, polo tanto, o creceu esta cote, polo tanto, é necesario facer a revisión do plan de emerxencia exterior, que o que busca este plan é telo todo perfectamente disposto para que estén establecidos os criterios, as pautas de actuación en caso de un posible accidente. Por lo tanto, inclúe esta revisión a actualización das medidas de protección que ten que ter a empresa perfectamente preparadas, os recursos que hai que poñer a disposición para que ese plan de protección se poida executar en caso de emerxencia, ter perfectamente identificadas que autoridades, que organismos, que servizos teñen que intervir no caso de emerxencia e como deben coordinarse e, por último, o procedimento para informar á cidadanía se se producira unha emerxencia de que medidas teñen que adoptar e como deben de comportarse. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos unha nova declaración de proxecto industrial estratéxico que afecta á central hidroeléctrica de Bombeo que a empresa Coventina Renovables vai construir en Meirama, no concello de Cerceda. Van ser unhas instalacións cunha capacidade de 440 megavatios para a xeración de enerxía eléctrica, cun investimento de casi 450 millóns de euros, 444 millóns de euros, e unha xeración de postos de traballo directos ao redor de 50, indirectos sobre 250 e casi 600 durante a fase de construción. Investimento que creo que se dixen casi sí, 450 millóns de euros. Unha vez que estea funcionando, vai permitir reforzar o papel de Galicia como produtora de enerxías limpas, enerxías renovables, e ademais revitalizar a economía dunha zona moi necesitada delo despois do peche das centrais térmicas, a central térmica que estaba ubicada en Meirama, como saben. Cambio de acordo, sigo na Consellería de Economía, hoxe autorizamos o primeiro contrato centralizado para suministrar biocombustible de pellets hacha, astillas, a 116 centros públicos de toda Galicia, 116 centros que dependen da Xunta de Galicia. O importe deste contrato centralizado vai ser de 5,4 millóns de euros e vai permitir un aforro importante o facelo de xeito centralizado. Ata agora, cada un destes 116 centros facía a contratación deste tipo de combustible pola súa conta. Esta contratación centralizada vai permitir un aforro estimado anual de casi un millón de euros. Estamos falando de nos 116 de centros de saúde, residencias de maiores, colexios, albergues, bases de helicópteros que están adheridos todos á rede de enerxía da Xunta de Galicia, a Redesga, e, polo tanto, teñen a homoxeneización suficiente nas súas necesidades deste biocombustible para que se poida facer esta contratación centralizada. O consumo anual estimado é de 4.460 toneladas de pellets e 5.600 toneladas de hacha. E á hora de contratación, un dos criterios vai ser valorar tamén o menor desplazamento posible dende o centro de produción da hacha e do pellet ata o centro de consumo, ata onde este ubicado algún destes 116 centros públicos. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Vivenda, e como é habitual en todos os consellos, seguimos tomando acordos para cumplir ese obxectivo de duplicar o parque público de vivenda en Galicia nesta legislatura. Xa están en marcha en diversas fases, algunhas xa empezaron a súa construción, outras siguen no proceso para licitación e execución en canto remate, pero xa están máis de 2.800 vivendas en proceso e, polo tanto, seguimos mantendo o compromiso de rematar a legislatura con 4.000 novas vivendas públicas. Algunhas facémolas directamente e outras en colaboración cos concellos que Nos ceden as parcelas para que poidamos construir. Xa temos convenios con moitos concellos, Lugo, Teo, Lalín, A Coruña, Vilagarcía, Ames, Carballo. Hoxe engadimos un concello máis, o Concello de Narón, e tomamos un dobre acordo. Primeiro, aprobar o convenio co Concello de Narón, que nos cede para dúas parcelas que están exactamente na avenida 3 de Abril, para que poidamos construir 91 vivendas de promoción pública nesas dúas parcelas que nos cede o Concello de Narón. 17,1 millóns de euros o custo desta construción por parte da Xunta de Galicia e para axilizar todo o procedimento, hoxe non só aprobamos o convenio co Concello para que nos pase esas parcelas, senón que xa aprobamos a licitación da redacción do proxecto de obra para ir acurtando prazos. Esta licitación sale por un valor de 810.000 euros e en canto esté redactado o proxecto de construción, licitaremos de xeito inmediato tamén as obras para que se poida empezar a construir esas 91 vivendas no Concello de Narón. Cambio de acordo de consellería, proposta, estamos ahora con Consellería de Sanidade, e dentro dun proceso que despois foi imitado por outras comunidades autónomas, pero Galicia foi o que empezou, estou falando da incorporación de profesionais farmacéuticos licenciados en farmacia aos centros de saúde, os centros de atención primaria. Xa hai na actualidade un centenar de farmacéuticos e farmacéuticas que están exercendo como nestes centros de saúde, facendo pois múltiples funcións, resolver as dúbidas respecto aos medicamentos que se recetan ou que están tomando, facer o seguimento da adherencia aos tratamentos, seguimento individualizado a cada paciente e tamén, por suposto, facerse responsable da clasificación, o uso axeitado e a exactitude en respecto dos depósitos de medicamentos que existen nos centros de saúde. A día de hoxe, máis do 70% dos servizos de atención primaria que existen en Galicia contan con este servicio. Por tanto, hoxe o que fixemos foi dar un paso máis, remitir ao Consello Consultivo para o seu dictamen antes de aprobalo, o decreto que vai actualizar a regulación destas unidades de farmacia que existen, xa digo, en máis do 70% dos centros de saúde que existen en Galicia e noutro 30% establecer a obrigatoriedade de que existan os chamados depósitos de medicamentos. Por lo tanto, donde non haxa unidade de farmacia, terá que haber un depósito de medicamentos e este depósito vai depender da unidade de farmacia ou profesional farmacéutico que estea no centro de saúde que sexa referencia na contorna, que sempre será normalmente o que teña máis poboación, e este farmacéutico que está nese centro de saúde o que ten que facer é responsabilizarse deste depósito de medicamentos e, aínda que non estará presencialmente no centro de xeito permanente, ten que visitalo periódicamente e responsabilizarse do seu bo funcionamento en todo caso e cando estea presencialmente tamén atender aos pacientes que lle queiran facer consultas. Perdón un momento. Vale, cambio de acordo e de Consellería, proposta da Consellería de Política Social, bueno, presentou un informe que hoxe avaliamos sobre o balanzo que facemos despois de casi un ano e medio de posta en marcha do que foi unha medida pioneira no seu momento, que é o bono coidado, 5.000 euros o ano para os dependentes que estean coidados por un familiar ou unha persoa do seu entorno, da súa contorna relacional próxima. Por tanto, unha axuda para todos aqueles que desexen, os dependentes que desexen seguir recibindo coidados nas súas propias casas e por algún familiar ou persoa que coñezan que está no seu entorno relacional, por lo tanto, non opte por outros sistemas como pode ser residencias ou servizo de asistencia no fogar. O informe hoxe avaliado polo Consello revela que a día de hoxe hai xa máis de 33.000 persoas dependentes que están recibindo o bono coidado no fogar e, polo tanto, se duplicou os dependentes que reciben atención na contorna familiar. Por tanto, despois de ano e medio, máis de 33.000 persoas revela a boa acollida desta medida, 4 de cada 10 dependentes galegos cun servizo ou prestación recoñecido e percibindo, están percibindo, porque así o decidiron, o bono coidado no fogar. Por tanto, o O que faremos é seguir incentivando esta medida, insisto, de solicitude voluntaria frente a outras alternativas e mellorando a atención á dependencia. Recordo ese plan de choque que permitiu case duplicar o número de expedientes resoltos no primeiro semestre deste ano. E o obxectivo, volvo a recordarlo, remarcalo e comprometelo, é chegar este mesmo ano ás 90.000 persoas atendidas. E por iso, se cumprimos este compromiso, estamos, penso, perfectamente legitimados para reclamar que o Goberno central cumpla tamén o seu, que non é nin máis nin menos que financiar o 50% dos custos de dependencia e non menos do 40, 35 o ano pasado, que foi o que chegou. Polo tanto, ese 15% maiores tivo que ser aportado pola Xunta de Galicia cando obligado é o Goberno central. E último acordo, informará máis polo miúdo o conselleiro, pero ten que ver, ademais, creo que é un acordo moi acaído en calquera momento, pero moito máis agora que estamos a piques de escomenzar, agardo que con total normalidade, o curso escolar en Galicia. Vai ser o curso con maior número de profesores, de docentes, na historia da nosa comunidade, e Galicia vai seguir tendo o ratio profesor-alumnos máis baixo de España, un dos ratios máis baixos de España. Por tanto, ademais, queremos seguir, e desto vai este acordo, queremos seguir avanzando na consolidación dun modelo educativo que sexa híbrido, é dicir, que combine a presencia do papel, do libro impreso, coa presencia e utilización das novas tecnoloxías. Por tanto, Galicia, agora explicará o conselleiro, vai ser pioneira en regular por lei o uso das novas tecnoloxías nas aulas. Como imos facer? Pois a través da Lei de Educación Digital, que vai ser remitida ao Parlamento este outono, coa intención de aprobala antes de que remate o vindeiro curso, é dicir, o curso que empeza a semana que vén. Non había ata agora unha regulación específica, polo tanto, isto facía que na práctica fose cada centro o que determinase como se utilizaban as ferramentas digitais na actividade docente. Por tanto, esta lei, que incorpora varias novedades, as máis destacadas poden ser que o uso de pantallas ou dispositivos digitais, perdón, de xeito individual, solo vai poderse facer polos alumnos a partir de quinto de primaria, uso individual de dispositivos digitais. Antes, dende infantil a cuarto de primaria, só será posible un uso colectivo e, dende logo, van primar as actividades que supoñan interacción física e manual respecto ao uso destes dispositivos nesta franxa de idade, nesta franxa de aprendizaxe escolar. Pero, para dar máis detalles, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, moitas gracias, presidente. Hoxe é o 1 de setembro, comeza o curso académico, se chegarán aos centros educativos pois o conxunto do profesorado e o alumnado se incorporará o día 8. Levamos tempo xa traballando na organización deste curso, comezamos a planificar onde fai xa moito tempo para que este todo en perfecto estado de revista pois o día 8. Gracias a este traballo, estamos en disposición de comenzar un novo curso, decir que é o curso número 44 que dende que a Xunta asumiu as competencias pois se vai a pór en marcha, e tamén é o primeiro curso que se vai a desenvolver no segundo cuarto do século XXI. Estamos nun momento de profundos cambios, estamos nun momento no que é necesario facer frente pois a unha serie de grandes retos, de grandes desafíos que van acordes pois coas exixencias do noso momento. E isto nos leva, e isto é algo que fai o goberno galego, a xestionar o presente para preparar o futuro. Temos que asentar as bases da modernización, da mellora do sistema educativo a día de hoxe para que o futuro sexa máis positivo pois para o conxunto dos galegos. Este proceso de modernización, de mellora progresiva, o comenzamos o ano pasado. O ano pasado foi fundamentalmente, o curso pasado foi fundamentalmente, se centrou no ámbito da estructura, no ámbito da organizativo interno dentro dos centros educativos, e neste segundo ano damos un segundo paso que ten cunha serie de eixos estratéxicos. Un destos eixos estratéxicos nos cuales máis estamos traballando é o ámbito da digitalización. Pensamos Que a transferir competencias digitais, fomentar as competencias digitais no alumnado é básico e fundamental, fundamentalmente de cara ao futuro. Pensamos que debemos transmitir o coñecemento adaptado á idade de cada alumno, o coñecemento digital á idade de cada alumno, para que se poida desenvolver pois no futuro de un xeito seguro, dun xeito tamén crítico e competitivo. Si non somos capaces de dotar de competencias digitais aos mozos e mozas de hoxe, teremos sen dúbida unha lacra para o futuro e se producirán desigualdades, porque en outros territorios si o están facendo e nun mundo tan globalizado como o actual, un dominio e as destrezas no ámbito digital son básicas e fundamentales. É obvio que a tecnoloxía debe estar presente no sistema educativo, igual que está no conxunto da sociedade, pero debemos facelo con, como decimos en Galicia, con certo sentidiño. Debemos ter unhas regras que permitan manter un equilibrio entre o uso digital, a introducción no mundo educativo das tecnoloxías digitais, tamén cos procesos educativos máis tradicionais e buscar un equilibrio, buscar unha racionalidade que, en definitiva, tamén é en gran parte o que nos están pedindo as familias e o que opina unha gran parte do profesorado. Galicia ten un modelo propio, un modelo, como definiu o presidente, híbrido, que compaxina pois, o aprendizaxe máis tradicional cas novas tecnoloxías que son imprescindibles tanto a nivel profesional como a nivel de relacións sociales. Obviamente non partimos de cero. En Galicia fomos tamén pioneiros en convertir os centros educativos en espacios libres do uso de móviles por parte do alumnado. Tamén na posta en marcha de programas tan significativos como Edisgar, que fomos readaptando, reformulando co paso do tempo. Formamos o profesorado, temos máis de 34.000 profesores acreditados e con cursos de formación no ámbito das tecnoloxías digitais e queremos tamén pois inserir as grandes ventaxas que aporta a intelixencia artificial no ámbito da xestión organizativa interna e tamén como un complemento que axuda ao profesorado ao desenvolvemento do seu traballo. Con todo isto, queremos dar tamén agora un paso adiante, queremos ser máis ambiciosos e estamos preparando pois un texto legislativo, a Lei de Educación Digital, que sirva para regular con coherencia, con responsabilidade, con visión de futuro, pois os dereitos e os deberes dos diferentes membros da comunidade educativa en relación ao uso da tecnoloxía, sendo conscientes que estamos en un campo, o mundo tecnolóxico en constante evolución. Esta non é unha lei máis, esta é unha lei que estamos desenvolvendo de un xeito pioneiro non só en España, descoñecemos en Europa se hai exemplos similares, e o que queremos é ter, xa temos, de feito, unha estrutura ben definida, practicamente definida, en capítulos reservados pois ao profesorado, ao alumnado, aos centros educativos e ás familias, é dicir, que vai a poñer o foco en cada un dos membros da comunidade educativa. Esta lei ten xenerado e xenera unha enorme expectativa. De feito, en febreiro foi, digamos, comenzamos a tramitación e foi exposta para a súa consulta pública previa. Recibimos máis de 600 achegas para a consulta pública previa. É a lei autonómica que máis achegas ten tido en este primer prazo, en este primer paso, perdón, do procedimento da posta en marcha pois dunha lei. Practicamente o dobre, máis do dobre respecto á segunda. Isto nos quere dicir que xenera unha gran inquietude ou un gran interés, mellor dito, un gran interés no conxunto da cidadanía. E moitas das propostas e das achegas plantexadas, obviamente, están sendo evaluadas para poder incorporarse pois, ao ámbito da lei. Despois desta consulta pública previa, queremos tamén fomentar a participación e por eso vamos a poñer en marcha pois un calendario de reunións con diferentes especialistas, diferentes colectivos, diferentes axentes que conforman a comunidade educativa para poder tamén evaluar, analizar, contrastar diferentes puntos de vista para poder enriquecer o anteproxecto cuya idea. Pois é ter o texto articulado, como xa dixo o presidente, en torno ao outono, para posteriormente recalar os informes e poder tela en vigor, poder aprobada no ano 26 e que poida entrar tamén en vigor no ano 26. Hoxe evaluamos, analizamos no Consello pois o estado dos traballos, as liñas de participación e tamén avanzamos algunhas das principais medidas que se van a regular nesta lei. Unha delas é a adecuación do uso das tecnoloxías nas aulas de Galicia en función da etapa educativa e da madurez do alumnado. É dicir, vamos a fixar que tipo de usos debemos facer dos equipamentos digitais en cada etapa, con que orientación, con que obxectivos e, en certa medida, diseñar e asegurar un axeitado desenvolvemento do uso tecnolóxico acorde co desenvolvemento cognitivo do alumnado e tamén cas habilidades sociais e manipulativas polos alumnos. Queremos maximizar os beneficios da tecnoloxía, os beneficios da tecnoloxía no proceso de aprendizaxe e, por suposto, minimizar, acoutar pois os posibles riscos. En definitiva, é como e canto se vai poder usar a tecnoloxía no proceso educativo en función da idade e en función de cada curso do alumnado. Todo isto, por suposto, garantizando pois unha participación e unha supervisión do profesorado e tamén unha implicación das familias en todo o que estamos a facer. Os medios digitais que se van a utilizar estarán recollidos no denominado Proxecto Digital de Centro, en donde pois tanto a familia como o alumnado recibirán toda a información necesaria e pertinente para realizar un uso seguro e adaptado ás normas de convivencia. Que imos establecer para cada etapa? Adiantouno o presidente, en educación infantil e hasta cuarto de primaria só habrá un uso da tecnoloxía colectivo. É dicir, non haberá dispositivos individuais para cada un dos alumnados e, obviamente, vai haber tecnoloxía. Por exemplo, unha pizarra digital vai estar nunha aula e aí se podrán ver as potencialidades deste equipamento na formación do alumnado ou tamén, por exemplo, no ámbito da robótica, vencellado pois aos proxectos de polos creativos, pois é posible que haya e que se use tecnoloxía, pero non se vai utilizar nunca de xeito individualizado e vai ser sempre de uso colectivo baixo a supervisión do profesorado. O uso individual vai se dar a partir de quinto de primaria e tamén durante as seguintes etapas. Obviamente, dende infantil ata cuarto de primaria, o que se vai facer é un progresivo contacto inicial, sempre cunha perspectiva colectiva, no uso e no manexo das TIC por parte do alumnado. Aquí vai a primar pois un uso gradual, un uso proporcionado, un uso adaptado pois ás características, ao desenvolvemento do alumnado, e vai ser unha experiencia iniciática para que o neno e a nena desas idades, nas primeiras infancias, poida comenzar a ter xa unha interacción co que é o amplo mundo digital cunha serie de principios e aspectos básicos, a seguridade, o benestar digital, o pensamento crítico, a convivencia. Unha vez superada esta etapa e cando o alumno ten unha maior madurez, é dicir, a partir de quinto de primaria, pasamos xa a usar dun xeito individual ou podemos xa usar de un xeito individual pois un mecanismo vencellado pois á tecnoloxía. Aquí vemos que xa é posible, as evidencias científicas así o din, que o alumno e a alumna teñan unha maior capacidade de comprender o que están facendo e poidan utilizar, neste caso, pois os dispositivos tecnolóxicos para xestionar, acceder á información, o profesorado tamén o vai a poder usar para diseñar metodoloxías didácticas adaptadas e axeitadas tamén a estas idades, se podrá tamén fomentar a atención á diversidade, en definitiva, se comenzará tamén xa neste momento pois ao uso dos dispositivos dun xeito individual, que coincide en este caso con quinto de primaria, que coincide neste caso no momento a partir do cual pois os centros dun xeito voluntario van a poder adaptarse ou solicitar neste caso o programa Edisgal. En todo este momento é básico e fundamental a colaboración directa e estreita das familias. De nada sirve que no centro educativo nós lle digamos aos alumnos, que o profesorado lle diga ao alumnado. Como debe usarse un dispositivo tecnolóxico si no ámbito da familia non se fai? De nada sirve que se lle diga cales son as potencialidades, cales son os riscos, o que se pode e o que non se pode, o que se debe e o que non se debe facer nos centros educativos se non hai despois pois tamén unha corresponsabilidade das familias no uso dos dispositivos digitais. E por eso vai ser moi importante a posta en marcha de sesións específicas de información, de titoría, que neste caso se lle impartirán ou se lle plantexarán ás familias pa que poidan tamén participar dun xeito corresponsable nun uso adecuado, nun uso formativo adecuado do alumnado. Xa posteriormente, na ESO, en secundaria, o emprego das tecnoloxías se vai centrar en, primeiro, trasladar competencias digitais básicas ao alumnado e, segundo, tamén plantexar pois unha reflexión ética, unha reflexión crítica sobre o uso, o bo uso, neste caso, dos dispositivos electrónicos, por suposto, para ter un uso autónomo, un uso responsable, un uso consciente das tecnoloxías digitais e como se deben utilizar estas mesmas para favorecer o aprendizaxe, a convivencia, a relación e minimizar, por suposto, pois os riscos asociados. Neste caso tamén se haberá unha participación activa, se buscará unha participación activa das familias e de un vencellamento directo entre os centros educativos e as familias para que no caso de que en algún momento se detecte algún risco, algunha alarma nalgún alumno de calquer tipo, de unha problemática de ciberacoso ou calquer outra problemática, un uso indebido, en definitiva, pois se lle traslade de xeito inmediato ás familias. Todo isto que foi evaluado e foi analizado, obviamente vai entrar en vigor unha vez este aprobada a lei, é dicir, vai entrar en vigor no próximo ano. Ahora toca pois seguir con este proceso de participación, de escoitar a todos os axentes que teñen algo que dicir nun mundo que ten moitísimas ramificacións para poder diseñar o mellor texto posible e poder ter, como xa digo, unha norma que é pioneira, tera o máis adecuado ás inmensa, perdón, a maior parte pois, dos aportes da sociedade. En definitiva, seguimos dando pasos na consolidación dun modelo propio, dun modelo de ensino que busca garantir a mellor formación do profesorado e que quere ser, basicamente, o que quere ser é útil, que sea útil a Galicia, sendo útil primeiro aos alumnos e ás alumnas e, por extensión, pois aquelas personas que no futuro pois se van formar, xa se están formando pois no eido digital. A partir de ahora, como xa dixen, temos un proceso, un novo paso no proceso participativo, queremos recabar máis achegas, queremos buscar e dar solucións en este ámbito, dar tamén oportunidades ao alumnado e, sobre todo, preparar pois aos mozos e mozas de hoxe, que van ser os galegos e as galegas de mañá, pa que se poidan desenvolver no futuro nun marco de cada vez, creo que é coñecido por todos, cada vez máis digital e que, obviamente, como administración, temos a responsabilidade de fornecer de coñecementos, de competencias, no bo uso da tecnoloxía, pois ao conxunto do noso alumnado. Por a miña parte, pois nada máis, se hai algún tipo de pregunta, pois gustosamente lla responderei. Esta lei non supón un pouco recoñecer que o programa EDISGAL non funcionaba como tiña que funcionar ou foi igual un pouco apresurada a súa implantación? E, por outra banda, a CIG acaba de convocar xa unha manifestación, unha folga para este mes en contra da política educativa. Di que non é realidade que haxa ese número de profesores históricos, sino que están conxelados dende hai tempo e tamén require outras rectificacións. Non sei que lle parece. Bueno, respecto á primeira pregunta, para nada é unha rectificación. O programa Edisgal, o temos dito en moitísimas ocasións, é un programa máis dentro dun ámbito de uso da tecnoloxía nas aulas moito máis amplo. O que fai o programa Edisgal é evolucionar, e de feito evolucionou. Leva máis de 10 anos, leva máis dunha década dando un moi bo servicio ao alumnado e posibilitando pois unha traslación das competencias digitais e adaptar o proceso de aprendizaxe pois ás novas tendencias actuales. O que se fixo en seu momento é unha evolución, para nada é unha rectificación, senón unha evolución, por certo, plantexada en moitas ocasións por as familias e tamén por parte do profesorado, non? E respecto á segunda, bueno, o que plantexa a CIGA vai na liña do que é habitual, non? Vai todos os anos, pois sempre pois, se pode dicir que plantexan as cuestións que plantexan este ano, falan de recortes, falan de privatización, bueno, falan sempre do mesmo. Eu casi diría que estamos casi con piloto automático, cun piloto automático por parte, neste caso, desta organización sindical, que, por certo, hai que dicir tamén que vai na liña das declaracións que fixeron tanto responsables autonómicos como responsables sectoriales fai moi poucos meses cando tomaron posesión. É dicir, non plantexaron ningún tipo de acordo e é algo pois que realmente nos gustaría que non fora así, que non fose así. Eu sempre digo que fomos capaces nos últimos anos de chegar a moitos acordos coa CIGA, perdón, coa CIGA, fomos capaces de chegar a moitos acordos coas unidades sindicales, con todas, excepto con unha, excepto coa CIGA. E só tuvemos un acordo coa CIGA nos últimos anos. Non coa CIGA Ensino, senón coa CIGA Transportes. Neste caso vinculado pois ao transporte escolar. Bueno, é algo que xa, como xa digo, vai na liña do de todos os anos e mira, nós traballamos e o levamos facendo moito tempo traballando para mellorar o ensino, con melloras constantes, con melloras progresivas e creo que o tempo dá e quita razóns. Nos últimos anos, se fixéramos caso ou se fora firme o que di a CIGA, pois o sistema educativo sería un desastre. E, sin embargo, se nós vemos os resultados educativos comparativamente con outras comunidades autónomas, tanto na xestión de recursos, nos recursos públicos que hai no sistema educativo, como nos resultados académicos, tanto no ámbito da calidade como no ámbito da equidade, vemos que non é así e a realidade é moi tozuda e contradí absolutamente pois o que se plantexa neste caso por parte da organización sindical. En todo caso, creo que en recursos humanos Galicia deba sendo e é unha das comunidades autónomas que ten un dos mellores ratios profesor-alumno e alumno-aula de España, é indiscutible, e hai unha serie de variables que están encima da mesa, a perda de alumnado, o incremento de profesorado, son datos obxectivos que é moi difícil contradecilos. Pero, insisto, isto vai na liña do que escoitamos cando se tomou posesión por parte dos novos responsables, que, por certo, tamén hai que dicilo, é a primeira vez que sucede, é a primeira vez que sucede que un responsable sindical autonómico de un sindicato non pide reunirse co conselleiro cando toma posesión. E ata o momento, pois seguimos esperando pois para intercambiar por lo menos unha opinión de como funciona o sistema. Moi ben, moitas gracias. Boa tarde, presidente. Hola, boa Dúas tarde. cuestións. A primeira é respecto a un recoñecemento, unhas declaracións que fixo o venres pasado, no que sí que recoñecía que houbera certos medios de extinción de incendios que estuveran parados, non?, durante esta vaga de lumes e como se combina eso, como argumenta que ao mesmo tempo houbese desde a Xunta a petición ao medio central de máis medios para combatir o lume. E a segunda cuestión é sobre outro tema, e mañá o Consello de Ministros, en principio, bueno, está previsto que creo pasa adiante que aproba a quita da débeda das distintas comunidades autónomas. Entón, a postura do goberno galego sigue sendo igual de rexeitar esta quita da débeda ou cal é a valoración que fai delo, si se pensan aplicar ou non? Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, sí, efectivamente, dimos as cifras durante estas semanas do número de motobombas, 380 motobombas operando entre as que eran da Xunta de Galicia e as que eran, basicamente, motobombas municipais. Dixemos que en algún momento podía haber algunha inactiva porque en algún momento tamén terían que descansar os seus conductores. Eso non obsta para... Pedimos 30 motobombas, o goberno 30 motobombas cos seus correspondentes conductores. Non mandaron nin a primeira e, polo tanto, tampouco veu nin o primeiro conductor. Polo tanto, máis alá das que xa viñan na unidade militar de emerxencias. Polo tanto, creo que Se entende perfectamente que se se houbera atendido esa solicitude, especialmente respecto dos conductores, pois houberan axudado, bueno, pois non axudamos, igual que noutras cousas así, nesto non botaron unha man. Respecto á segunda pregunta, bueno, veremos, sí, se anuncia a condonación. A nosa postura non cambiou dende o principio e cada vez me reafirmo máis. Si, como dixo o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia, a condonación vai supoñer que a Galicia se lle transfiran 4.000 millóns de euros, que é no que está cifrada a cantidade que se nos condonaría, é dicir, imos ter 4.000 millóns de euros para gastar, perfecto. Pero todos sabemos que isto non é así. Polo tanto, sigue sendo un negocio ruinoso para Galicia, por dúas razóns. Primeiro, porque Galicia, que ten unha débeda perfectamente contida, vou repetir algo, o sinto, que vostedes xa coñecen, porque me escoitaron dicir moitas veces. Ten unha débeda perfectamente contida, podemos asumir o pago dos nosos intereses, imos ter que asumir mutualizada, porque esa débeda non desaparece, como españois que tamén somos, unha parte moi importante da débeda doutras comunidades autónomas que non son capaces de pagala e, polo tanto, non la transfiren. Isto engadido a que a segunda parte vai ser, moito me temo, primeiro, condonación da débeda e, segundo, cupo catalán. Polo tanto, vai ser a comunidade autónoma Cataluña que máis deuda mutualice, polo tanto, asumamos o resto dos españois e, polo tanto, tamén os galegos, e co sistema de cupo, probablemente unha das condicións será que, a partir dese momento, o financiamento xa lle corresponde ao sistema ordinario e, polo tanto, nos traspasa unha cantidade moi importante de débeda que logo nin sequera terán que pagar. E decía que hai máis efectos nocivos, entre outros, e cada vez o vexo máis claro, que esta proposta de condonación o Goberno considera que queda totalmente exonerado de falar de financiamento autonómico. E no financiamento autonómico, teño dito moitas veces, Galicia reclama non menos de 500 millóns de euros nesa mesa a que nos deberían sentar e nunca nos sentan ni nos chaman. E, polo tanto, podemos asumir perfectamente o pago dos nosos intereses, a non ser que sexan 4.000 millóns de euros para gastar, en servicios que necesitamos. Como non é así, polo menos o que hai que facer é falar de financiamento, e as cantidades que estamos pedindo son moito maiores. Moi boas, presidente. Agora, bueno, que se conseguiron extinguir todos os lumes e toca poñerse a traballar nos traballos de recuperación, valga a redundancia. Tense pensado desde o Executivo Autonómico si estos traballos de recuperación, quizáis a prevención ou a extinción, van a supoñer algún tipo de cambio nas partidas presupuestarias e se o tedes, se hai previsión de cal vai ser a partida para estos traballos que tocan agora? Bueno, eso é todo o que mañán decía que imos ter unha reunión con alrededor de 50 alcaldes e alcaldesas. O obxectivo é falar das axudas, pero podemos empezar a falar, por lo menos a apuntar algunhas cousas que teñen que ver coa prevención e por suposto que isto pode supoñer, non podo cuantificalas agora mesmo. Estamos, primeiro, onte, recordáis algo que xa saben, onte demos por extinguidos todos os incendios, por lo tanto, ata onte había incendios e todavía estamos nunha tempada de alto risco de lumes por lo tanto, non esquezamos isto. Para falar dos cambios ou das modificacións ou dos aumentos das intensidades das actividades de prevención, tocará a partir de agora, empezaremos, remítome tamén á comparecencia do vindeiro martes, pero por que non poden implicar, dende logo, cambio de partidas. Os recursos son os que son. Outra cousa é que podamos reordenalos e intensificalos en unhas cousas a cambio de mellor baixar intensidade en outras que non teñen nada que ver cos lumes, para adicalas agora mesmo a todo o que ten que ver con prevención e extinción de lumes. Pido un pouco de tempo, están os técnicos da Xunta traballando en todas estas propostas e, por suposto, vostedes as coñecerán. Bos días, presidente. Quería preguntarlle polos datos da Axencia Galega de Industria Forestal sobre as superficies queimadas. Non sei se nos pode adiantar alguna conclusión que sacan deles á vista deses números. Gracias. Bueno, primeiro que a realidade é a que é, a salvo de algún asuste, as grandes cifras son isas. Algo máis do 60%, creo recordar, do que ardeu eran matogueiras, é dicir, monte baixo, un cultivado, e tamén había unha parte importante, o vemos, ademais, cando circulamos por algunhas zonas. dende as estradas de pedras que tamén computan na superficie. Por lo tanto, hai que poñer as cousas no seu exacto lugar para, ahora que está o debate da superficie de hectáreas queimadas, saber exactamente o que ardeu, porque, entre outras cousas, iso é o que permite saber onde hai que actuar e que é o máis prioritario. Por tanto, está ben que se coñeza exactamente de que estamos falando, tamén do tipo de especies arbóreas que arderon, porque temos escoitado moitas veces falar de que determinadas especies arbóreas, o eucalipto, é o causante da inmensa maioría dos lumes que se producen en Galicia. Bueno, teño que dicir é que nesa cantidad de casi 100.000 hectáreas ardidas, dentro das especies arbóreas, o eucalipto era o 0,2%. Por tanto, primeiro, saber isto para comprender moi ben a que nos estamos enfrentando e a partir de aí tamén encarar as medidas de prevención ás que antes me refería. Eu creo que, igual que está ben o debate sobre canto ardeu, é bo saber tamén o que ardeu tamén na parte de pastizais, na parte de terreos cultivados, tamén aí, lóxicamente, centraremos, estámoslo facendo xa dende hoxe, a urxencia e a necesidade de dar axudas canto antes. Boa tarde. Sobre algunhas das palabras de onte de Alberto Núñez Feijóo, el dixo, por exemplo, que se é presidente asumirá o mando se cree que unha comunidade non ten a capacidade fronte a unha catástrofe. Quérolle preguntar se vostede está de acordo con este tipo de planteamento e tamén que respondería se Pedro Sánchez, o presidente actual do goberno, fixera isto na crise de incendios deste pasado agosto. Ademais, Pedro Sánchez acaba de propoñer a creación dunha axencia estatal de protección civil para catástrofes climáticas, di que para mellorar a coordinación. Quérolle preguntar que opina vostede, se estaría de acordo. Sí, un momentiño. No, é que, respecto á primeira pregunta, o primeiro que, si pensara que non había capacidade na comunidade autónoma, dada a dimensión, as características da emerxencia, o primeiro, é o meu deber, o primeiro que pediría a asunción da coordinación por parte do Estado sería eu. A segunda, como é o meu deber, e tamén o deber do presidente do goberno, sería, si pensa que é así, asumila directamente, que podería telo feito. Eu quero recordar que xa pedimos unha situación 3 con respecto do apagón, por aquelo a que nos estamos enfrentando, descoñecido, sin as capacidades para poder asumir esa dirección desa emerxencia, máis alá do que ten que ver cos medios, e, ao mesmo tempo, eu quero recordar, supoño que o negarán, de feito xo negaron, e que nin se acordan do que dixeron, que preguntado a algún ministro do goberno sobre por que non asumiran, decían que porque consideraban que a actuación das comunidades autónomas estaba sendo axeitada. Polo tanto, se eu considero que é necesario, sería o primeiro en pedilo, como é o meu deber. E se o Goberno central considera que é necesario, insisto, máis alá da aportación de medios que se poden facer en situación 2 sin ningún problema, así foi recoñecido polo Goberno, supoño que si o presidente do Goberno considera que tiña que facelo, o seu deber era asumila. Respecto da comparecencia hoxe, a verdad non a puden ver, como saben, coincidiu co a celebración do Consello da Xunta de Galicia, pero bueno, polo que vou vendo, estaba vendo agora, lendo moi por encima os teletipos, me dá a impresión de que medidas concretas moi pouco e financiamento cero. Por lo tanto, se imos facer algo conxunto, haberá que falar cos cartos enriba da mesa o que hai que facer, cales son as medidas concretas que se van a adoptar e cales son a intervención do Estado das comunidades autónomas. Hai fondos europeos, Galicia ten reclamado, foi obxecto dun acordo do Consello da Xunta de Galicia que expuse nesta rolda de prensa sobre posibilidades de utilización deses fondos europeos para loitar contra o cambio climático. Pedimos ya ao Goberno central, xa deben ir un par de meses e non obtivemos absolutamente ningunha resposta. Polo tanto, se isto vai en serio, podemos falar. Se é unha fuxida hacia diante, unha declaración programática sin máis, pois entón supoño que traerá, non sei se moitas expectativas, pero sí bastantes frustracións. Eu digo ao presidente do goberno o mismo que lle dixen cando estuvo en Ourense. Por suposto que podemos falar de todo isto. Por suposto que hai que ver a incidencia do clima nos lumes que se están producindo nos últimos anos. Pero creo que, igual que hai 3 semanas, o urxente, o concreto, o que tiña que centrar a atención hai 3 semanas, insisto, mediados de agosto, Era en poñer a disposición canto antes os medios e non con cuentagotas. Agora mesmo creo que neste momento, insisto, estando totalmente aberto a falar de todo o que implique este pacto, creo que no momento actual o que hai que facer é falar de axudas. Agora mesmo estou falando, 1 de setembro, a Xunta xa ten aberta esa posibilidade, xa esta mañán estaranse solicitando axudas. Do Goberno central, aparte de cantidades ínfimas, non sabemos outra cousa que ahora os ministerios teñen que ver como fan para en algún momento convocar axudas que son necesarias xa, agora, neste momento. Por lo tanto, eu pido que a día de hoxe, 1 de setembro, cos lumes recén extinguidos, o Goberno central se centre niso. No outro tamén, pero urxente agora mesmo é isto, que non pode ser é falar de todo isto, que o presidente comparezca e que non saibamos nada nin das cantidades, salvo as que coñecemos, que son claramente insuficientes, nin do momento en que se van convocar as órdenes. Eu quero dar un voto de confianza, sinceramente. Podía decir o que xa dixo esta mañá algún dos partidos que apoian ao goberno, politiqueo barato, me parece que charou unha cousa así. Eu quero dar un voto de confianza todavía, reafirmándome tamén todo o que acabo de decir. De presidente, queríalle preguntar se unha vez extinguidos os grandes incendios, se hai desde a Xunta un cómputo oficial de hectáreas arrasadas, se xa o teñen. Por outra banda, neste arranque do curso político, vai haber algún tipo de impulso das políticas contra incendios, por exemplo, coa activación dunha comisión como propoñía o BNG, tamén que pasa coa nova lei contra incendios que se avanzou, creo recordar, hai 2 anos ou quedou aí, bueno, quedou pendente. Moitas grazas. Sí, bueno, eu teño dito estes días, hai cifras, unha cifra que xa se está manexando o cómputo definitivo, por suposto que o teremos, e xa sei que hai diferencias entre o que as medicións que arroxa Copérnicus coas que se están suministrando da Xunta de Galicia. Volvo a decir o que decía o venres, con independencia de algún axuste que haxa que facer, creo que é importante o que acabamos de falar antes tamén, saber o que ardeu dentro do perímetro dos lumes e tamén saber que hai zonas dentro do perímetro dos lumes que non ardeu e que son computadas nun sistema que o que computa é perímetros. Polo tanto, intentaremos facer o maior axuste posible. Non teño ningunha intención de ocultar a máis mínima hectárea. Sei que hubo incendios con moitísimas hectáreas e, polo tanto, creo que a transparencia tamén implica ser exacto en todo iso. Pero cando falamos de hectáreas, e mo teñen escoitado moitas veces estes días, creo que nunca hai que esquecer que frente ao número de hectáreas queimadas, que é un dato importante e nunca é bo que sexa moito, hai que saber que tipo de hectáreas e, sobre todo, saber que en moitos momentos os medios de extinción estaban protexendo as zonas poboadas, as zonas con máis valor económico, por suposto, as vidas das persoas ameazadas, antes que intentar que se queimaran máis hectáreas onde non existían estos perigos. Creo que isto é importante. Respecto ás pasos que imos dar a partir de agora, bueno, estamos a 1 de setembro, os incendios extinguidos onte. Claro, hoxe xa traíamos, aprobamos as axudas o venres, hoxe xa viña unha medida na conca hidrográfica que é competencia nosa para evitar o vertido de cinzas, as escorrentías, e iremos avanzando todas as propostas durante as vindeiras semanas. Hai unha comparecencia a petición propia o martes que vén. A petición de comisión, xa sabemos o que di o bloque respecto ás comisións, incluso as que se celebran a súa petición, nunca lle valen, sempre son comisións deturpadas, o decir, o meu convencemento de que a petición desta comisión, dentro da sensación de improvisación que teño respecto a todo o que están facendo nas declaracións que din sobre a crisis incendiaria, pois a petición de comisión é frente a non esperarse que eu fora a comparecer á petición propia. Por lo tanto, por eso saliron con iso. Se o que queren é transparencia e debate, eu tendo a man completamente. Se o que queren é facer o de sempre e, como víamos este fin de semana, criticar por insuficientes axudas de 140.000 euros por vivenda e non decir absolutamente nada. A única crítica ao Goberno central respecto á aportación de medios, respecto a cantidades de 15.000 euros por vivenda, foi decir, e estou absolutamente de acordo, que Ourense é Ourense, non Orense. Pero isto que sexa a última crítica é moi indicativo de a que xoga o principal partido de oposición en Galicia no tema dos lumes. Presidente, aínda que non haxa cifra pechada oficial de hectáreas queimadas, si semella que serán máis que na vaga de 2006. Daquela o PP pedía o cesamento do conselleiro do Medio Rural. Non sei se valorou ou valora cesar a conselleira. Si valorou, perdón? Cesar a conselleira de Medio Rural. Ah, mire, no 2006 podo asegurar que hubo moitas cousas mal feitas, na miña opinión. Nese momento eu xa estaba nun cargo político importante e vivín eso moi de cerca. É certo que dende oposición. Por tanto, si o único criterio son as hectáreas queimadas, eso non foi así. Hubo outras cousas que se podían ter feito moito mellor naquel momento e eu teño recoñecido dende o principio, porque creo que hai que facelo, que hai marxen de mellora respecto da actuación que tivemos. Non vou dicir que todo se fixo de xeito impecable, ni moitísimo menos. Nunha situación tan complicada como a que vivimos, non todo se pudo facer ben. Agora, que se intentou facer o mellor posible, por suposto, e que a actuación da conselleira, e eu vivín con ela moitas horas, moitos días, a pé de lume, no centro de coordinación, en moitas situacións, creo que a actuación da conselleira foi a axeitada en liñas xerais. Moi ben, moitas gracias.